Mire, nos trasladamos aquí propostas e mesmo ao pleno proposicións non de lei para tratar de resolver este tema. Evidentemente, esta iniciativa está centrada no custe, porque desgraciadamente para o Ministerio de Sanidade e para a Consellería de Sanidade o que importa é o económico, e dende un inicio condicionaron o acceso aos tratamentos ao custe que estaban negociando coas farmacéuticas. Polo tanto, un pouco de respeto, un pouco de respeto. E máis, hai unha pregunta dentro destas nove cuestións que fai referencia á poboación reclusa, que non é un tema económico e o que vostede non respostou, que espero que resposte na seguinte intervención. Pero a min asómbrame a súa falta de rigor, porque eu fixen unha intervención con total respeto e facendo unha serie de preguntas. Vostede di aquí que desde as administracións non se pode buscar que non se teña que pagar a patente, que habría que indemnizar. E vostede sabe que iso é falso. De feito, xa lle dixen na miña intervención que a Organización Mundial da Saúde, que non é comunista como a min, advertiu que ter que pagar estes prezos destas patentes o que iba a incidir é que as persoas non ían poder acceder aos tratamentos e que era un problema para a erradicación de enfermidades. Que nos importa? A que importa o económico final? A vostedes e a quen lles importa o económico. Pero miren, teñen posibilidades legais de facelo. Unha solución previa, sin ser relativo a patente, sería un convenio de contramedidas de compra conxunta na Unión Europea, o que vostedes xa se negaron dende un inicio para abaratar. Teñen que explicar por que van pagar 43.000 euros polo Sofosbuvir cando Francia vai a pagar 13.600, pero que en segunda medida hai posibilidade legal e con garantía legal de expedir unha licencia obrigatoria. Existe esa posibilidade, e mesmo de expropiar a patente, pero xa non chego a eso, porque xa sei que de eso non querría nin oír falar, pero de expedir a licencia obrigatoria hai posibilidade e hai amparo legal, porque está amparado en casos de emerxencia ou uso, en eses casos, para usalos en caso de emerxencia, que eu creo que morran 12 personas persoas o día e un caso de emerxencia, o goberno pode ampararse para expedir esa licencia e queda eximido de expedir unha licencia voluntaria. Vostede sabe, e se non o sabe, debería sabelo. Pero é que, ademais, vostede dixo que iba a ter consecuencias funestas que se pudese producir un xenérico. Un pouco de rigor. Que consecuencias funestas vai a ter a producción dun xenérico se vostedes están continuamente defendendo aquí os xenéricos nesta Cámara? Hombre, teñen que ter un pouco de coherencia co seu propio discurso, o que non se pode, por unha banda, vir a defender os xenéricos e por outra banda vir a dicir que este non se pode producir en xenérico. Se eu lle preguntei por estes tres fármacos en cuestión, é porque son precisamente os fármacos cos que o Ministerio chegou un acordo con esas tres farmacéuticas que xa lle nomeou na miña intervención. Pero é que, ademais, vostede eludiu as preguntas máis importantes. Cal é a contía final do crédito ministerial ao que vamos a poder acceder, porque parece ser que para acceder hai que entrar ou ben a través do Fondo de Facilidade Financiera ou ben a través do FLA, xa sabemos que o señor Feijóo, FLA, non quere acceder, e o Fondo de Finalidade Financiera parece que ahora vamos a recibir 568 millóns de euros, pero que desgraciadamente pola política económica da Xunta de Galicia van a dedicarse ao pago de proveedores. Por lo tanto, entendemos que tampouco se van a dedicar a financiar os tratamentos de hepatite C. Debería vostede explicar a que fondo vamos a acceder, si é a este ou si é ese fondo que o señor Montoro está postergando discutir e que vai ligar o gasto farmacéutico ao Producto Interior Bruto para, ademais, roubarnos as nosas capacidades ou os nosos dereitos en xestión sanitaria que pertencen a esta comunidade. Pero é que, ademais, vostede tampouco contestou as contías que pensan adicar os vindeiros anos a este tratamento da Consellería de Sanidade. Non pode vir aquí e dicir que as necesarias e suficientes. Eso non é rigoroso. Estamos nunha Cámara Parlamentar. Se eu lle pregunto pola contía e polo programa de onde van salir, é tamén porque, como xa lle dixen, trouxemos unha proposición non de lei na que pedíamos se adicase unha partida do Fondo de Contingencia e o Partido Popular votou en contra. Polo tanto, máis rigor e respostas claras, e deixese de dar voltas para non respostar. Gracias, turno.